Boa tarde, Viveiro. Boa tarde, boa música, felicidades por esta mostra folclórica internacional que vai polas 46 edicións. Calquer organización humana ten unhas limitacións propias das forzas, do tempo, de calquer tipo de posibilidades de triunfo ou de fracaso. E conseguir facer 46 anos, que puderan haber sido 48 se non se mezclara polo medio o COVID, pero en eso sí que non hai posibilidad de superar atrancos como ese. Puderon ser 48 anos desde aquel 1979 que empezou a Mostra Folclórica Internacional. Empezamos o pasado mércores. O xoves tuvemos a Mostra Folclórica Infantil. Eu creo que nunca estuvo a praza tan chea como esta mostra folclórica infantil do xoves, porque as rúas inmediatas, pois normalmente na mostra infantil non están cheas e estaban a rebosar. Vese que a canteira viveirense non só funciona para actuar, senón tamén para repercusión no público. Claro, pais, irmãos, avós, amigos, queren ver os seus nenos bailar e iso é a mellor imaxe de salubridade, de salud que unha mostra pode ofrecer ao povo que a contempla. Non. Vamos, pois. Mañá, a Mostra Folclórica Internacional vai os de... Temos unha deficiencia técnica que seguro que se arregla de seguida. O H de Armenia, o grupo Pasacat de Filipinas, Identidad Perú, da nación peruana, Netos de Batín, de Guinea-Bissau, Coros e Danzas, a Bulbeca, de Ronda, Málaga, Andalucía, e Vaguas da Terra de Viveiro. Precisamente este especial de hoxe é un especial Andalucía, a cargo do grupo de Coros e Danzas de Asociación Folclórica A Bulbeca de Ronda, Málaga. Non é a primeira vez que están aquí, senón que, bueno, a última vez que estuvemos foi o ano 2012, como me recordaban fai uns momentos, e como nós tamén nos acordamos do seu paso por estes escenarios. Van a ofrecer en dúas partes que vou a presentar. A primeira, digamos, dun tirón, e a segunda volverei no intermedio a explicar no que vai acontecer, porque son dúas partes moi diferenciadas. E na primeira, que ven de seguida, é un percorrido pola serranía de Ronda, onde os bailes son señoriais, elegantes, con vestimentas acordes ao frío da serranía. Son aires de Ronda, fandango de Pujerra e ole de la Curra. Danzas que a directora do grupo, Adela Ramírez, foi recollendo nos povos colindantes coa súa cidade de Ronda. A primeira pincelada de flamenco ven a continuación unha peza moi estilizada que se caracteriza por movimento de sombreiro de ala ancha a compás do zapateado e por portar o traxe de Amazona. Trátase do garrotín. A continuación, xa en pleno corazón malagueño, para bailar por Verbiales, os seus alegres cantos e o colorido dos seus traxes e complementos, zángano de alora, rondeñas malagueñas e fandango de cómpeta. E, por fin, para rematar esta primeira parte, viaxe imaginario a Cuba para ensalzar os cantes de ida e volta con esta singular guajira e o seu gracioso aire isleño. Andalucía é un mundo. Preparémonos, preparádevos para un percorrido visual e musical por este mundo do sur de España que se chama Andalucía cos de Ronda, Coros e Danzas da Asociación Folclórica A Bulbeca de Ronda, Málaga. Y parece salir de un cuento
maravillosa y que siempre nos acoge también. Ahora vamos a hacer algo muy de nuestra tierra, unos verdiales que traemos de los montes de Málaga. Muchas gracias.
¡Mírala! ¡Vamos la papita! ¡Ole la graciosa!
Cantaba Carlos Cano: La Habana es Cádiz con más negritos, Cádiz La Habana con más salero. É un exemplo de fusión perfecto entre Andalucía e a Cuba, esa Cuba que coidamos que é galega, porque temos esa fusión de tanta xente, tantos galegos que foron a Cuba. Moitos viñeron, moitos non puideron, pero esa fusión resulta entrañable entre dous países que teñen tantas razóns para quererse entre sí. Con esta Guajira finalizou a primeira parte da actuación do Grupo de Ronda. Pero recordemos que o Grupo de Ronda cumple este ano 76 anos. Son da colleita de 1950 como grupo de coros e danzas de Ronda, que naceu para investigar, rescatar, conservar os costumes e bailes tradicionais da súa comarca, da súa terra. Tras consolidarse nos festivais máis importantes de España, no 68 inician a súa proxección internacional, levando o nome de Andalucía a máis de 15 países de Europa, Asia, África e América, e cultivando prestixiosos recoñecementos como dúas amapolas de ouro. No 81, o grupo integrouse na Asociación Cultural Folclórica Abulbeca, impulsando unha escola de danzas na que en estes momentos estánse a formar 700 rapaces en flamenco e ballet clásico español. Ademais do seu labor formativo e artístico, a asociación organiza prestixiosas galas folclóricas internacionais dentro das festas de Pedro Romero, consolidándose como un dos grandes referentes do folclore mundial. Presento xa a última parte e remata con música como ten que rematar, que non haxa palabra despois do espectáculo que nos ofrecen. Un espectáculo vital, ya antes mencionaba que Andalucía é un mundo, pero que resulta que é un mundo vivo e variado, con 8 manifestacións, cada unha coa súa personalidade, que conforman verdadeiramente un continente. En esta segunda parte dicen que se van de xira por Andalucía con bailes como os tanguillos, o seu cómico tono carnavaleiro de Cádiz. E sean os tanguillos de Cádiz e de Xerez, pero logo póñense serios e entonan unha homenaxe ao andaluz máis famoso de todos os tempos, o andaluz máis famoso do mundo, que foi Federico García Lorca, e del teñen unhas peteneras e el jaleo. E para rematar, Córdoba la Llana, na imaginación e nos sentidos, reviven unhas festivas e garbosas sevillanas e a despedida cunhos fandangos de Huelva. El Vito, sevillanas e fandangos de Huelva. Van a rematar esta segunda parte da memorable presencia na Mostra Folclórica Internacional de Viveiro, na súa edición número 46, o grupo de coros e danzas da Asociación Folclórica Abulbeca de Ronda, Málaga.